Bueno, hola, bos días, estamos aquí no Castro de Trelle, eu chamome Alejandro, son restaurador. Estamos aquí facendo unha preconsolidación, digamos, unha consolidación de urxencia da estrutura, neste caso unha cabana circular. O que estamos aplicando, basicamente, é unha resina acrílica, unha emulsión acrílica, en versión nanopartículas, con alta penetración, diluída abundantemente en auga, nunha proporción máis ou menos de 3 partes de agua por unha parte de resina, ca intención de que penetre o suficientemente no recheo da estrutura e que deste xeito consolide temporalmente a estrutura de cara a unha futura intervención. É un sistema moi reversible e moi puntual, que non garante a consolidación a longo plazo, pero sí o tempo suficiente como para que poidamos continuar o proceso de excavación na seguinte campaña. Nunha liña continuista dos traballos que estuvo facendo Gómez Feito na anterior campaña. A aplicación está sendo basicamente a pincel, mediante goteo. O tempo non nos acompaña moito hoxe, pero tamén estamos utilizando o sistema por dispersión. Aplicamos diferentes capas, unha primeira capa máis diluída en auga, buscando unha maior penetración, e unhas seguintes capas, hasta 3 ou 4 capas vai acabar levando, de produto un pouco menos diluído, de cara a unha consolidación un pouco máis extensiva. Con isto pretendemos que garantir a estabilidade estrutural hasta a seguinte campaña de excavación. Ola, eu son Helena, son parte do equipo da intervención do Castro este ano. Ele é Alberto, e o que estamos facendo hoxe é tapar parte dos restos que se localizaron. Hai estructuras que van a quedar visibles, que son as que está consolidando Álex, e outras que pola súa fragilidade ou porque non están escavadas completamente, non se ven en planta, as temos que tapar parcialmente. Estes tapados serven sobre todo para que as estruturas máis febles queden protegidas de cara a futuras intervencións nas que se podan escavar de xeito máis integral, e o que estamos tentando é tapar o absolutamente imprescindible e deixando á vista as estruturas máis grandes e mellor conservadas para que sexan visitables e facilmente comprensibles. O proceso é moi sinxelo, poñemos unha capa de geotextil que nos sirve como separador, deixa que a auga flúa, e iso axuda tamén a que a conservación sexa a óptima, e por enriba deso colocamos unha capa fina de terra, da terra que saiu da propia excavación, que fai que as estruturas queden seladas.